Entón, eu recordei que nos cando fixemos o PPP con Tucho, con Xoan, nos trouxeron as chuletas cornabótica, con ese nome así. Cuns pasos moi sinxelos para saber onde, sin ter moita idea ou ninguna de Arduino, saber onde hai que facer esa regla de 3 para cambiar os avances, os giros ou outras cousas. Entón, bueno, está aí. Bueno, pois, perdón por falar de programación a estas horas despois do día que va. Entón, a idea é que vexades que cousas se poden facer e que cousas ides poder ver como se fan nos documentos que están colgados na plataforma. Vale? Entón, o que vos dixe María, o Escornabot é un robot programable, entonces fai este comportamento básico que xa bichedes todos, pero pode facer outras cousas, vale? Entón, cando montaches, bichedes o robot en un montón de pezas e a maioría delas, todas que andan por aquí, motores, nin portapilas, nin isto que está aquí, nin a botaneira, teñen cerebro ningún, nin inteligencia, vale? Son pezas tontas que fan o que lles mando. Esta plaquiña que temos aquí arriba ten un cerebro, en realidade o cuadradiño negro este que ten aquí no medio é o seu cerebro, que aínda tampouco ten inteligencia, vale? A inteligencia témola nós e a temos que enchufar aquí, vale? Como facemos iso? Programando, vale? Falando esa linguaxe das máquinas. Entonces, isto está baseado en Arduino e utiliza un entorno de programación, un programiña que tedes que ter instalado, que se chama Arduino. A segunda parte da tarefa é instalar o software do Escornabot, que se chama firmware, o comportamento este por defecto, esa inteligencia no robot. Crear unha carpeta que se chama Escornabot. Vale, aquí dentro está esa inteligencia que alguén programou para facerse o robot, recoñece a pulsación de botóns e se mova según lle decimos. Vale. E agora, cando eu abro Arduino, en programación Arduinoide, vou ir ao sitio onde garda Arduino os programas, que se chama Sketchbook, aquí, ficheiro Sketchbook, e me aparece Escornabot. E se abro, pois me aparece aquí un chorro de código, con un montón de letras, con un montón de pestañas aí, con un montón de cousas que nin entendo, nin teño que entender. Vale, eu non as entendo. Entendo unhas cantas, podo facer unhas cantas cousas que hai aquí, pero non as entendo todas e vou vivindo máis ou menos. E agora o que vamos a facer é como cambio a inteligencia, ver como cambia a inteligencia que te leva este robot dentro. Vale, ahora mismo encendido, pois este, si non me confundín, creo que lle deixei programado o funcionamento normal. Lo mismo botón, anda, vale. Entonces, cable USB. Polo lado que non entra, non vale. Polo lado que sí que entra, e que vou facer? Cargarme a inteligencia, cargarle o programa que facía que o robot funcionase e subido correctamente, vale? Doulle os botóns e non fai nada, vale? Porque a inteligencia que ten cargada agora é que non lle ten que facer caso os botóns, nin ten que mover motores, nin ten que facer nada. Que está facendo? Se o veres, que está parpadeando, verdad? Vale, este é un programa de proba que se fai moitas veces, que se lle chama, bueno, se utiliza como Olamundo, que cando eu teño unha tarxeta e quero saber se funciona, se isto se me está conectando ben ou non, pois collo este programinha sinxelo, doulle a cargar, vexo que aquí me dixo, vedes que aquí abaixo pon subido correctamente, e ahora isto, pois, está parpadeando, vale? Subido correctamente. Liquidito reconocido e alivio, recuperamos o Escornabot, vale? É dicir, reemplazamos un programa con outro. Aquí dentro, sempre que cargamos un programa, borra o anterior, vale? Pero non pasa nada porque os programas son gratis, podemos cargarlos todas as veces que queiramos e non cobraría. Pois Escornabot, ese programable, podemos facer moitas cousas, vale? Podemos cambiarle o seu comportamento por defecto. Aquí na chuleta escornabótica, que está posta na tega, vos dice varias cousas que podemos cambiar. Por exemplo, que non se borren os movimentos despois da execución, vale? É unha cousa que podemos cambiar. Agora, cando cargades un programa e lle dades a ejecutar, o robot se move e olvida o último que lle mandaches. Pero pode non facelo así, podemos decirlle que faga o contrario, que se eu meto algo, se acorde del
e que despois os movimentos que faga despois de executalo os vaya encadenando detrás, vale? Pero imos buscar, por exemplo, isto que dice cambiar a distancia de avance, vale? Si ahora con este programa, que é o último que está encargado, creo, que dá a andar, bueno, vedes que isto anda, pois, bueno, equivalente a 10 centímetros. Que eu quixera que foran 80, bueno, pois digo 1738 por 8, vale? Si lle dou a andar ahora, vamos a ver canto tempo anda, pero parece que é un pouquinho máis, non? Vale, andará 8 veces máis. O teño programado para utilizar estas baldosas, de acordo? O mismo, aquí podedes, por exemplo, en xiro, pois facer o mismo, pois se con 1024 anda 90, pois para que xire 60, canto teño que facer, vale? Todo eso podedes modificar. Si modificamos a avances distintos e xiros de 60 grados, pois eso, podedes dibuixar tabuleiros hexagonais en vez de cuadrados, de acordo? E despois, por último, hai unha biblioteca de movimentos, vale? Que para quinto, sexto de primaria en algúns coles a usaron, e o que vos dicía María tamén, que estaría ben que vos animarades a usar un pouquinho máis, vale? Porque é realmente a programación. Que é unha biblioteca? Unha biblioteca é que alguén estas instruccións raras as agrupou para facer cousas máis sinxelas e lle puxo un nome máis fácil de entender, vale? Entón, vamos a instalar unha biblioteca. Pins aquí, así agora me descargas, sí. E gardo este outro ficheiro que se chama Scornabot Movement Library, vale? E teño que facer o mismo que antes, vale? Me vou, perdón, as carpetas e agora en descargas teño aquí Scornabot Movement Library, vale? Vale. Pois esta carpeta agora tamén a vou mover de aquí, corto, e me vou ao usuario e me vou a carpeta Arduino, e aquí hai unha carpeta que se chama Libraries, que é onde van as bibliotecas. Library means biblioteca. Apego. Vale. Ahora, si me vou aquí en ficheiro exemplos e baixo por aquí, e baixo por aquí, ao final de todo, me vedes que teño aquí unha cousa que se chama Scornabot Movement Library, que ten uns cantos programas de exemplo. Alguén sería capaz de pensar, bueno, xa un pouco máis. Que fai a instrucción meu Scornabot.anda centímetros 10? Meu Scornabot.xiragrao 60 tamén bastante ben, non? E aquí, si en vez de andar centímetros en positivo ando centímetros en negativo, que credes que fará? Ben. E si en vez de xirar grados en positivo xira en negativo, e con esto simplemente temos que saber que poñendo que pita, pita, vale? Entón, vou cargar este programa e vou ver que fai. Andar, xirar, andar para atrás, parar un momento, volver a xirar e pitar. E anda, e agora está xira para atrás, está xirando para atrás, para un momento, un girito e un pitido. Vale? É dicir, eu agora sí que programei xa de verdade. Que queredes que en vez de andar de centímetros ande 20? Era esperable, non? Vale. Que queredes que despois de xirar 60 grados, xusto despois de xirar 60 grados, xire 60 hacia outro lado? Pois teño que meterlle outra instrucción e decirlle menos 60. Vale? Vale. E cambiou un pitidinho máis corto e non fixo parar a mover. Vale. Entón, con isto sí que xa podemos programar no sentido de coller e decir, vamos agora a facer un recorrido complexo donde hai xiros de 45 grados, logo avances longos, logo tedes que recular para atrás facendo un xiro de 15 e logo outro máis de 15, e para facer unha curva o mellor te teño que decir que vai xirando un grado cada vez e un pequeño avance, non sei, hai máis posibilidades. Reinstalamos outra vez o firmo que se chamaba Scornabot, cargo aí, vale? E o noso Scornabot deixa de facer cousas raras e volve ao seu comportamiento como Dios manda.